Os médicos do Hospital do Barbanza volven a denunciar a falta de persoal que obriga a trasladar pacientes ao clínico. Os profesionais do Hospital do Barbanza volveron manifestarse esta mañá para mostrar a situación de precariedade que continúan vivindo e que repercute na atención á veciñanza. A situación actual é complexa en medicina interna que por primeira vez tivo que trasladar pacientes ao clínico. Trátase dun servizo que conta con 10 prazas presupostadas, pero só traballan 5 facultativos. O que nos pasa é que por primeira vez tuvo que tomarse a decisión de limitar o número de ingresos non por falta de camas, sino por falta de profesionais, porque chegamos a ter solo 3 internistas traballando de mañán, vendo cada un 25, 26 pacientes, cando a recomendación da Sociedade Española de Medicina Interna é que cada internista vea, atenda nunha mañán 8 pacientes ingresados. Unha cousa verdez, pero si vemos 25, 26, a atención non é adecuada, se retrasan as altas porque ti estás facendo o urxente, pero non preparas o paciente adecuadamente para marchar a súa casa. Unha situación que tamén afecta ás gardas. E lo que vemos con asombro es que de forma repetida, una y otra vez, las guardias de 24 horas y de fin de semana, cuando se cubren por especialistas o facultativos de otras especialidades, se realizan de dos en dos, las cubren 2 personas, y cuando las realiza el personal de medicina interna se cubren con una sola persona. Esto, claro, para nosotros es inviable realizarlo de otra forma, porque por falta de personal no daríamos cubierto la planta al día siguiente, quedaría descubierta. O servizo de urxencias tampouco se libra. Hai meses que os profesionais deste servizo denunciaron a carencia de persoal. Farían falla polo menos 3 ou 4 compañeiros máis, segundo indicaban, para ter unha quenda asequible. Por agora, o que hai é un reaxuste de turnos. O que tuvemos que facer foi aumentar o noso número de turnos, a número de veces que vimos ao hospital, e un tema importante foi que tuvemos que convertir a nosa garda localizada no turno de día, querse decir, o compañeiro ou a compañeira que xunto con a enfermería sae a facer os traslados a Santiago, o clínico, o noso hospital de referencia, tuvemos que esa garda localizada transformámola nunha presencia física que se dedica a ver pacientes como outro médico de presencia, non física, valga a redundancia. Cal é o tema este? Que no caso de que haxa un eventual traslado ou eventuais traslados a Compostela, ese compañeiro ou compañeira ten que sair e temos que repartir entre nós a carga de traballo. E que os problemas no Hospital do Barbanza están alcanzando outros servizos, como de fisioterapia ou o departamento de cirurxía. Nos temos 5 cirurxáns que teñen o seu contrato aquí, pero realmente só 3 están traballando aquí, porque 2 están traballando no clínico, de forma, bueno, irregular. Veñen aquí a facer gardas e algún día, según decide o xefe de servicio. Pero a realidade é que implica iso, que non podemos planificar pues as consultas, os quirófanos que se van a facer con antelación, porque non sabemos canta xente vai estar traballando cada día. A situación no hospital tamén soou esta mañá no Parlamento, onde se aprobou a proposición non de lei do BNG para responder de maneira urxente ás demandas dos profesionais de urxencias. Segundo explicou a deputada nacionalista Rosana Pérez, débese paliar a actual situación iniciando as contratacións necesarias e con condicións dignas.